tirar o partido gañado e ao final chegou ese gol do Huesca no minuto 90. Sí, pois a verdade é que sí, un pouco fastidiados, non? Creo que o partido iba un pouco como tiñamos planeado, sabíamos que eles necesitaban ganar, que iban a tratar de apretar, de facerse forte sobre todo nesa primeira parte, de tratar de sacar moitos centros laterais, de moito balón parado, intentar meternos na nosa área. Bueno, creo que o equipo estuvo ben, creo que soubemos ter calma, estar tranquilos, saber que o partido duraba 90 minutos e ter ese punto de tranquilidade. Bueno, creo que despois na segunda parte axustar cousas para poder facer máis dano. Chegamos a conseguir o gol, ou poñerse por diante, que creo que era o máis difícil, bueno, sí que é certo que nese final, pois, como digo, estamos fastidiados porque creo que temos que xestionar un pelín mellor esas situacións, eses últimos momentos, bueno, a verdade é que, como digo, creo que hai que tratar de ver a parte positiva, non? De seguir sumando, de tratar de conseguir un punto fora da casa, pero é certo que, bueno, neste momento costa e estamos, bueno, un pouco fastidiados. A parte, Miguel, psicolóxica seguramente máis alá dos puntos, non? Que, bueno, ao final igual, ao final da xornada non é tan letal ou non é tanto dano, non? Pero ese tema da cabeza, agora a viaxe moi longa a Coruña, darlle voltas, pode ser o máis difícil a hora de pasar páxina? A ver, acaba de rematar o partido, non? E obviamente pois, é o que temos na cabeza, non? Como che digo, por eso estamos fastidiados, pero obviamente non podemos caer neso. Sabemos que isto é fútbol, que estas cousas suceden, que pasan, e obviamente hai que aprender delas. Non nos vai afectar como equipo, como grupo, ni moito menos, non? Creo que seguimos nesa boa dinámica de sensacións, e bueno, eu penso que o equipo está forte, que mentalmente somos un grupo forte, e obviamente pois, non imos deixar que bueno, esta situación que, como digo, no momento pode ser dura e hai que tratar de evitala e de corrixir cousas para que non suceda máis veces, nos condicione para os seguintes partidos, non? Comentabas unha cousa, Miguel, interesante, non? Falabas un pouco que imaginabas ese partido, non? Dicir, un Huesca que vos iba a someter na primeira metade, a durar un pouco o partido para na segunda metade o mellor con trocos facerlles dano. É un pouco a idea que comentabas, é o que tiña na idea o míster que iba a ser así o partido para mudalo na segunda metade e meter ese gol e logo tentar un pouco xestionar. Sí, bueno, tanto o míster como a min creo que tamén eu son moi consciente de como son os partidos aquí no Alcoraz, estivemos tempo aquí e sabemos que é un campo que apreta, sobre todo neses primeiros minutos tamén, e que trata de cada balón que en situacións de despexes á espalda do rival, de situacións de centro lateral, de apretar, de meter ao equipo, e creo que obviamente tamén pola situación que actualmente atravesa o Huesca, pues necesitaban empuxar neses primeiros minutos, non? Entonces creo que para nós era moi importante saber xestionar eses condicionantes, saber que o partido, facer un partido largo, non? Porque sabíamos que eles iban ter que arriscar tamén máis da conta nun momento determinado, e obviamente sabíamos que tamén iban estar moi pendentes dos nosos erros para tratar de aproveitalos, non? Por eso creo que era importante madurar o partido, esperar a segunda parte, e como así fixemos, tratar de corrixir esas cousas para poder ter máis protagonismo con balón e encontrar por onde facerlles dano, non? E creo que o conseguimos, o guión de partido era claro, e bueno, xa che digo, como comentaba anteriormente, pois aí esa situación desafortunada que obviamente pois chega ao empate, non? Hoxe cambiaches de parella, non, na zaga, non estaba Novi, bueno, non sei se teña algunha molestia, estaba ben, unha decisión técnica, que tal, que diferencia hai entre xogar con Lucas ou con Daniel? Bueno, creo que ahora mismo creo que todos os que estamos participando, a verdad que creo que todo o mundo ten un nivel moi alto, que hai unha competitividade moi alta. Pero Lucas estaba ben, non? Sí, creo que hai momentos para todos, ao largo da temporada todos imos ser importantes, creo que o estamos sendo, como digo, creo que é unha situación moi boa tamén para o míster contar con tantos recursos e que están a bo nivel, entonces creo que vai haber momentos para todos, como digo, creo que estamos competindo moi ben, non? Miguel, a ningún xogador lle gusta sair na foto dun erro, non? Imagino que estará tocado Charlie no vestiario. Bueno, sabemos que é fútbol, que estas situacións suceden, todos nos equivocamos, ao largo dunha tempada son situacións que suceden, somos un grupo, perdemos e gañamos todos, pode sonar atópico, pero é a realidade, creo que é a maneira de construir un equipo gañador, de ter unha mentalidade forte, de sentirse unidos uns cos outros, para nós esa é unha parte fundamental, estamos moi tranquilos, aquí a responsabilidade é colectiva, é de todos, e como digo, a pensar xa na semana que ven, a tratar de conseguir os puntos na casa. Foi especial para ti regresar aquí a casa? Non sei, o corpo estaba distinto estes días, como foi a cousa? Sí, a verdade que sí, non?
son unha persoa que vive as cousas con moita intensidade, e a verdade é que foron 2 anos, pero para min moi importantes, tanto a nivel persoal como a nivel futbolístico. Creo que estive moi a gusto, teño moi boa relación con moita xente de aquí, aparte da xente do clube, tamén xente de fora do fútbol, e a verdade que bueno, fui moi feliz aquí, volverei sempre que poida, e por eso creo que é un partido especial, emotivo, e obviamente pues, sempre estás máis pendente de ver a xente, é diferente, non? Así que se che removen emocións que noutros partidos ao mellor non aparecen. Como estás viviendo, Miguel, desde la distancia, pues, la compleja situación que está viviendo el Huesca este año? Lo dejaste un equipo que soñó casi con regresar a Primera División, no tuviste quizás esa salida que habrías deseado. ¿Cómo lo estás viviendo tú también desde la lejanía? Bueno, pues es verdad que es una situación desagradable, que no me gusta, sobre todo porque, como he dicho antes, creo que tengo mucha gente a la que quiero mucho dentro del club y también aficionados con los que tengo muy buena relación. Para mí siempre guardaré con cariño mi etapa en el Huesca, tengo mucho aprecio al club, a su gente, y obviamente pues la situación sé que es dura, sé que lo están sufriendo, hablo a menudo con excompañeros y bueno, simplemente darles todo mi apoyo y el ánimo para este final de temporada, que queda mucho, que hay tiempo y que ojalá que se pueda sacar la situación adelante.